son profe de baile tradicional e de pandeireita. Eu son Liz e, bueno, son musicólogo, pero tamén son profe de música. E hoxe vimos vos falar dunha cousa moi importante que sucede esta semana. Sabedes que pasa esta semana? Son as letras galegas. E a quen se lle adican as letras galegas? Vale, pois vamos a empezar polo principio de todo e é o máis importante que vades aprender hoxe.